Bauchi. Di chis, en pronunciando chis. Pero non digas como se fose chamar ao camareiro. Ponte así, deste xeito. Pon os dentes ao vivo, os dentes, sen que se toquetexen, para que o son do i permaneza xusto o tempo de tirar a foto. Di chis. Dío atirando cara a ti do is. E verás como saes na foto sen que chegues a te botar a rir. Convidando a non se sabe o que. Así, baixo o queixo un pouco, agora o paxariño baixo o queixo, di chis, pero non olles para min nese momento. Lichis. Dixeches lichis no lugar de chis. E unha pequena fendedura nos teus dentes colleu forma terminal de cabeto con pétalas. A frol de lis é o mesmo que os lichis, ou senón non se chamarían tan iguais. Nin a froita chinesa tiña por que non rematar de ser doce se ti gostas de lichis como gravura de muro frío en malaquita, por sobre onde debala unha lixeirísima dela en pasaxe. Poderase contar un segredo en segredo? Os miñotos son disimulados, non erguen as cellas ao abrallo, nin acaban de crer o que lles contas. A foto disparouse xusto cando ollaches, non cando sorrías por teres dicho lichis, e saíches con cara de querela a cámara chupar. E porque os lichis son comestíveis e non teñen memoria, como as mónadas, nin se lúen uns lichis nos outros como as mónadas, nin nunca sabes se un lichi saberá o mesmo como a un outro lichi, nin se lleuse para formar o plural dunha froita chinesa abondará con engadir o ese, ou lle compre a carón un outro lichi, pareceunos que era como decir Bauchi. Di Bauchi. Agora di Bauchi, como sona. Para os americanos pronunciado Bauchi. Recomendáballe cada día de Deus o delegado da Axencia UPE aos fotógrafos. Di Bauchi, que en vietnamita quere dicir prensa, e ben poidera ser que por dicir Bauchi non nos peguen un tiro en pasamontañas, con mono, con anorak por sobre o mono, e coas mans nos petos, como se nos quedase ben pouco que facer. Tipo que fita dendo lateralmente ti sobres a escada traseira do avión. Tipo que terma das pernas estalicadas e que está acomodado cara atrás na carrita laranxa do Servicio de Mantenemento de Aeroportos. Tipo que asexa para nós por entre o barullo monótono da compresión e que fai que eu comente que se o da carrita se nos parece tanto as fotos de soviéticos é porque necesitamos que este tipo do anorak sexa eficaz. Ti dis que diferencias a xente pola cara. Eu digo que diferencio a xente por como di Bauchi e por como se reconduce a carrita carregada de soviets para que todos saian con pinta de mamóns.